A ruta marítima ao Cabaleiro das Cunchas recala o 2 de agosto no Porto Deportivo Marina Cabo de Cruz en Boiro, converténdose esta na cuarta etapa da travesía, dentro do calendario de peregrinaxe que parte o 30 de xullo dende Bouzas ata Viana do Castelo e dende alí as Rías Baixas. Boiro acolle un ano máis unha etapa da ruta Cabaleiro das Cunchas que na súa octava edición fai parada novamente en Cabo de Cruz. Trátase dunha ruta de peregrinaxe dende Portugal ata as Rías Baixas, promocionando o turismo náutico. A do Cabaleiro das Cunchas é ademais a primeira ruta náutica en lograr a Compostela. Dende a organización agradeceron o apoio do alcalde de Boiro, Portos de Galicia e empresas privadas. Nosotros, todos los años, lo que hacemos, aparte de lo que es la ruta jacobea, promocionamos el turismo Rías Baixas, promocionamos lo que es el turismo náutico, porque nuestra ruta que sale desde el norte de Portugal siempre acaba en aguas de las Rías Baixas. Cada año hay más navegantes portugueses que recalan en aguas de Rías Baixas y van conociendo su gente, su cultura, su gastronomía, y es parte también de esta ruta. En esta octava edición saldremos el día 30 de julio. Durante una semana recorreremos varios puertos, empezando por Viana do Castelo, iremos después a Combarro, después vendremos aquí a Cabo de Cruz en Boiro y después de Boiro ya iremos para Bouzas en Vigo. Alí desembarcarán ao redor de 100 persoas en 20 embarcacións. Tras pasar a noite repoñendo forzas, partirán en autobús ata o Monte do Gozo, lugar no cal comezará a súa peregrinaxe por terra ata a Catedral de Santiago de Compostela. Nós temos que evidentemente apostar por isto porque é unha ruta que nos identifica. A ruta xacobea, o apóstol, é un emblema de Galicia e eu creo que ademais temos que facer todos un esforzo, como estades facendo vos, como estamos facendo en Boiro e outros concellos que participan neste extenso programa, como pode ser Combarro, San Simón, Vila de Bouzas, as Islas Cíes, dende Viana do Castelo, que temos que potenciar, un proxecto a potenciar, a realzar, que temos que se identifica con noso e que ao mesmo tempo temos que ir mellorando, que non sabemos como facer para que haxa unha ruta que sea, non digo única, non? Pero que nos represente a todos, non? Por ben de Galicia e do turismo de Galicia, non? A ruta conta tamén co apoio de Portos de Galicia, apoiando a posta en valor dos portos galegos. Esta ruta que simboliza a travesía da translatio do corpo do apóstolo Santiago rememora a lenda do Cabaleiro das Cunchas. Este noble medieval morreu por unha lanza á beira de Bouzas, sucumbindo a súa vida no interior das augas e traído de volta á mesma co paso do corpo do apóstolo. Así saiu do mar a lomos do seu cabalo recuberto de cunchas. Por suposto, o milagre foi atribuído ao mesmo Santiago. Nos últimos anos, nos últimos 5, 6, 7 anos, prestamos apoio a este tipo de iniciativas porque creemos que, aparte o feito singular en sí que as fai xurdir, son un medio, unha forma de que navegantes de outras latitudes, incluso a veces da propia Galicia, coñezan a realidade das instalacións náuticas autonómicas e, por suposto, de outras instalacións portuarias que dependen de outras administracións, poñelas en valor, animar as persoas que participan en esa comitiva que xa despois a outros niveis, posiblemente desde un punto de vista particular ou con outra significación, volvan a esas instalacións e, por suposto, tamén, todo isto que digo desde o punto de vista promocional, sin desmerecer para nada, insisto, o feito central do que é a lenda dos Cabaleiros das Cunchas, ni moitísimo menos esa actividade xacobea que creo que vai ter o seu momento culminante con esa misa do peregrino que se vai a desenvolver o día 3 de agosto na Catedral de Santiago de Compostela. O alcalde de Boiro aproveitou para agradecer a implicación de empresas privadas que patrocinan a ruta, como é o caso de Correduría AS4.